O alcalde Luís Pérez Barral informou do inicio das obras de construción dunha senda peonil que conectará a Avenida da Coruña co Paseo Marítimo de Coroso, bordeando o regato das Saíñas. O proxecto ten un presuposto duns 151.000 euros e está integrado no marco da estrategia DUSI cofinanciado nun 80% con fondos FEDER. Segundo informaron dende o Concello, a nova senda será de acceso exclusivo para peóns e ciclistas e contará con mobiliario urbano. Terá unha lonxitude de uns 300 metros aproximadamente e virá a pôr en valor o regato e o seu entorno natural, coa incorporación tamén dunha nova pasarela de madeira. Unha senda fluvial que vai ter un percorrido de 300 metros de distancia e que vai permitir conectar a Avenida da Paz e a Avenida da Coruña coa zona final da praia de Coroso. Unha obra que ten comprometidos fondos europeos por valor de 150.000 euros e que vai permitir restaurar toda esa canle fluvial do rego das Saíñas e que vai permitir tamén gañar espazos peonís e ciclistas para a nosa poboación, non? Dentro do Concello de Ribeira o que estamos facendo é promover hábitos de vida saudables onde as persoas poidan ter máis espazos verdes, máis zonas onde poder camiñar e onde poder desfrutar do seu tempo libre.